Ola a todas e a todos máis unha vez. Agora xa vai sendo unha vez ao mes con sorte, porque non há tempo a nada. Teño aí xa o doutoramento quase pronto para entregar. Entregarei en abril, entón estou co tempo axustado, para alén do concurso público que tamén está aí a chegar. Ben, vou facer un vídeo un bocado diferente, un pouco parecido a outros que xa teño feito a tempo, que é un vídeo para falar de... falaba vídeos para falar de comentarios de persoas, non é? Entón, hoxe vou facer un vídeo sobre e para o meu amigo Víctor Vasconcelos, que está aquí na Galiza há xa un tempón, que teño entrevistado en vídeo aquí no meu canal. Quen quiser pode dar unha vista de ollos e ver cual foi o noso papo. En fin, o que quero falar hoxe, vou ler un longo comentario que a unha hora ou algo do xénero escreveu aquí no Facebook dele. Ben, este comentario que está a facer é sobre o libro Asígnase unha lingua, do Fernando Venancio, que xa ten un tempo que este libro e que o señor Venancio visitou a Galiza e todo máis para presentalo cando ainda estaba escrito en galego. Depois traduciu no castrapo con a axuda dos seus amigos da Real Academia Gallegueira, para que os ignorantes coitados galegos que non saben a súa lingua teñan un referente en castellano para poder ler sobre como é a súa lingua e como debería ser. Ben, en fin, vamos ler o vídeo do Víctor e vou colocar algunhas anotacións, algunhas ideas, por veces non concordarei e por veces pode que si concorde con algunhas cousas que comenta. Entón, vamos ler aí e vamos ver realmente o que achou o Víctor deste libro. Ben, di o que vou comentar, irei lendo e irei parando para comentar, porque, como el dicía, non há moito que cuestionar sempre. Mas o Víctor, que sempre tenta situarse nesa raya, na liña da nin estou nun lado, non estou no outro, non é? É como que fala, non son de dereita nen de esquerda, non? Son de centro. Pois, permíteme, Víctor, que discorde. Non existe centro en ningún lugar, non existe equidistancia entre polos e sempre há unha tendencia a querer por un lugar, non? Entón, vamos ver, vamos ler e vou ir comentando. Isto non é para criticar o Víctor, nem moito menos, é simplesmente para colocar pois unhas questões para el, pois, de alguma forma reflexionar, non? Refletir sobre determinadas questões que está aí colocando, que me parece pertinente, porque así vou dar o meu punto de vista, que pode ser pois tamén que discorde comigo, mas en fin, penso que é sempre bon termos varias ideas sobre os asuntos, non? Ben, entón, chega o inicio. As miñas consideracións iniciais e xerais, claro, sobre o libro, todos os galegos deberían ler ese libro, pois é a visión dun estudioso portugués sobre a lingua galego-portuguesa, en que desde o inicio presenta o galego como a orixen do que é falado hoxe por 300 millóns de persoas. Todo ben, é certo, o galego antigo foi a orixen do galego actual e do portugués actual. Até aí está todo certísimo. Teño miñas discordancias en algunhas questões no libro, principalmente na questón de o galego e o portugués seren linguas diferentes. Entretanto, os argumentos son moito pertinentes, con amostras de vocabulario, reflexións sobre as mudanzas no tempo e a constitución de cada variedade lingüística, destacando ben que o portugués tamén non é uno. Existen outras variedades
de diferenzas marcantes como o brasileiro e o portugués europeo. Do meu brazo a torcer que seus argumentos son precisos na maneira de como debemos ollar esas variedades e o afastamento en que o galego teve nos 9 séculos de separación. Aquí xa debemos colocar unha cuestión clara. O Fernando Venancio non fala de variedades. O Fernando Venancio fala do brasileiro, que é unha lingua diferente do portugués, e o galego como unha lingua diferente do portugués e do brasileiro. Ese é o primeiro ponto. Ele fala de variedades dentro de Portugal, de portugués, variedades de brasileiro dentro do Brasil e variedades de galego dentro da Galiza. Iso é o que considera o señor Venancio e, pois, obviamente, aliña con determinadas persoas no Brasil, na Galiza e en Portugal, pois, que teñen, vamos falar de inclinacións políticas e ideolóxicas, porque no fin das contas, como sempre comento, sempre há unha parte ideolóxica identitaria detrás de cada movimento, de cada argumento, de cada pensamento. En fin, continuo. Interesante retomar a historia do portugués sendo historia do galego e que por cuestións políticas surxiran o mito da Lusitania moito ben explanado polo profesor na tentativa de afastar Portugal de cualquier relación coa Galiza e a súa lingua. Logo, o portugués é o galego que desceu ao sur e foi pro mundo. O portugués do Brasil apresenta semellanzas co galego por conta da época que foi levado a América, unha fase de transición fonética e lexical do portugués arcaico para o moderno. En fin, aquí a cuestión histórica, pois, obviamente aliño con isto porque os mitos son necesarios para a creación das nazóns e de todo, é dizer, é unha forma de facer de crear unha unión entre as persoas dunha sociedade, crear mitos fundacionais, mitos que creen lazos e que facen que as persoas se identifiquen con iso, basicamente. Por tanto, iso é obvio que está aí e, como xa dicíamos, cuestións políticas sempre sempre houve. Ben, e obviamente tamén pois há unhas como dicelo, o Portugal ten as súas necesidades e ten as súas ideas de futuro, a Galiza pois tamén a ter as súas, o Brasil as súas tamén, como entes independentes políticamente, e cada un busca pois o seu beneficio, de alguma forma. Entón, son cuestións que sempre están aí. Obviamente tamén há momentos en que son necesarias unións para conseguir chegar a determinados lugares e a conseguir determinadas cousas. Por tanto, nese sentido, a política pode unir e pode separar. É iso. Ben, entón, nada a comentar niso. Obviamente as evolucións fonéticas e lexicais son obvias, non é necesario demostrar nada porque, que dizer, existen diferenzas igual no castellano que foi levado para América, entre os diversos países americanos que falan castellano, e o propio castellano, dependendo da zona do Estado español, pois é distinto. Há palabras na Andalucía que non se utilizan no resto, palabras árabes. Teño un amigo en Sevilla que me ten falado nisto xa algunha vez. Non lembraría para colocar exemplos exactos, mas obviamente eu confío nele e sendo filólogo, aliás, pois ten un certo amor pola súa variedade e polas palabras, por tanto sería tontería. En fin, é obvio, o distanciamento, a división política
e dos lugares vai producindo unha separación tamén na forma en que se comunican as persoas. É como se divides en varias sociedades que, aínda tendo a mesma lingua, acaban tendo diferenzas. Isto non é unha cuestión só do portugués, existe noutras linguas como no alemán, etcétera, etcétera. Non é unha cousa sorprendente, non é nada extraño. Ben, entón é normal que as persoas teñan palabras novas tamén por cuestións obvias. Se tú vas ao Brasil, no Brasil há unhas linguas que están lá que convivendo varias sociedades que chaman de indígenas, non é? E cada unha ten a súa lingua ou variedades dunha mesma lingua, etcétera, etcétera. E depois, cando chega a lingua do colonizador, neste caso o portugués, por un exemplo, no Brasil, pois o portugués do Brasil acaba aceitando esas palabras acaban entrando e son utilizadas con total normalidade. E son palabras que van estar aí nesa variedade, mas que non van ter un uso en Portugal porque non há esa populación, non há esa lingua de substrato aí, non ten. En fin, mas vamos continuar por aquí. Outra cuestión importante é a crítica ao movimento reintegracionista. Embora eu defenda a unidade lingüística, logo me encaixo como un reintegracionista moderado, de acordo co profesor Venancio, debo dizer que son críticas pertinentes. Non concordo con todas, mas a autocrítica debe ser feita e é premente nese proceso. Pasei a ver o movimento reintegracionista como un time de futebol en que há 11 atacantes, faltando xogadores de outras posicións para sustentar o time e manter unha unidade. As críticas son duras, entretanto, con maturidade. Podemos perceber que hai indicios de que precisamos mellorar a organización do movimento. Ben. Parágrafo intenso. Unha cuestión importante e crítica do movimento reintegracionista. Obviamente, o máis fácil que existe en cualquier sociedade, non, é atacar as minorías. É moito fácil. O que ninguén está a facer é cuestionar a posición de autoridade dos que están lá colocados. Iso ninguén o critica, ninguén fala nada. A maioría das críticas son directamente ataques a esa minoría. Neste caso, o reintegracionismo, porque no fin das contas é unha minoría tamén, por enquanto. E non sei se isto vai mudar ou non, mas aquí estamos. Entón, reintegracionista moderado. O reintegracionista moderado, como é? Isto lembrame un ensaio do Enrico Monteagudo, non? Que dicía que os militantes de esquerda tipo Bloco, etcétera, etcétera, son un tipo de persoa, non é? E que ele determina como militante, e depois está os outros, que son os académicos, que son os que conseguen estar equidistantes nun ponto intermedio, que nen son por un lado nen por outro, que teñen a verdade absoluta. Entón, aquí estamos outra vez na mesma especulación, na mesma calumnia, na mesma mentira, que é esa idea de que existen uns moderados, outros supoño que radicais no peor sentido da palabra, etcétera, etcétera. Entón, os que realmente consideramos que son todo variedades da mesma lingua, aceitamos que a ortografía sexa a mesma. Obviamente, todo o sistema de padronizamento, de padrón lingüístico, pode ser criticado e cuestionado, e eu propio criticaría o actual acordo ortográfico de 90, xa nos 2 libros que publiquei de poemas, ambos están nunha norma anterior ao acordo, e, a pesar de eu utilizar frecuentemente por cuestións obvias de traballo e de asimilar unha lingua que depois eu vou ter de ensinar, é importante que non comece a dar voltas nese sentido coa norma, porque senón a lei o que me obriga é a dar unha cousa e depois eu teño a posibilidade de publicar como eu quiser, mas o que son as aulas e tudo máis debe ser con esa norma de 90. Mas, en fin, eu criticaría moita cousa e estive a ler
varios libros sobre este asunto do acordo ortográfico e até algún artigo do señor Fernando Venancio, que por ventura me enviou antes de me desamigar no Facebook, porque consideraba que, non sei, que como non aliño coas súas ideas, pois non podemos ser amigos. Non se pode ter amizades que non concorden contigo 100% nas túas elucubracións, nos teus argumentos e nas túas ideas. En fin, ben, continuamos. Entón, aquí está a falar, as críticas deben existir, obviamente, niso aliño co Víctor, sempre é interesante e necesario que exista crítica, sobre todo se alguén escoita, non como no caso destes que están no poder, que non escoitan as críticas, non mudarán absolutamente nada en todos estes anos, e dubido que o fagan en ningún momento, sinceramente. Mas pronto, as críticas van para os que protestan e non para os que están a facer as cousas mal. Ou será que o están a facer ben? Quen sabe? Porque, tal e como está avanzando todo, e sin querer mudar nada, pois, ainda a ser un milagre, non? Que as cousas melloren, muden. En fin, movimento integracionista, ok, aí está a metáfora do time de futebol. Críticas duras, entre tanto, con maturidade. Con maturidade pouca, porque mesmo há ataques a persoas determinadas colocando o seu nome no libro. E iso non o chamaría de maturidade. Así que alento o Víctor a que leia unha segunda vez o libro para ver realmente se há maturidade nun señor da idade, pois do Venancio, que escreveu o libro. Eu aí teño as miñas dúbidas. E non vou falar do nome, que eu lembro perfectamente un nome que aparece e que ataca especificamente. Ben, pronto, continuo, porque este texto é longo. Quanto a questón do vocabulario, non vexo grandes problemas. O propio profesor diz que o vocabulario e a ortografía non desfasen unha unidade lingüística. Claro que foca no proceso histórico desas mudanzas, mas o portugués do Brasil tamén ten as súas diferenzas, como os africanos e os azores, variedade da cual eu non entendo nada do que fala. Está certísimo, quero dicer. O vocabulario non determina se falas unha lingua ou outra lingua. Quer dizer, cada variedade fala dunha forma. Lugo, utilizan palabras que non se utilizan na Coruña, continúa sendo galego. No norte de Portugal utilizan palabras que non se utilizan no resto de Portugal, continúa sendo portugués. No Brasil, pois tamén há palabras e formas de falar que se utilizan en determinados lugares, e isto non quer dicer nada. Continúa sendo variedades todo a mesma lingua. Só que há unhas variedades que teñen a súa división política. O Brasil é unha unidade, Portugal é unha unidade, a Galiza é unha semi-unidade, porque nem sequer ten goberno propio, é unha comunidade autoanémica ou autonómica, como se quisermos chamar, do Estado. Non ten nada. Que simplesmente, por un exemplo do que non ten, se ve unha persoa vir estranxeira a Galiza a estudar aquí, na escola, non teñen obriga de aprender galego nos primeiros anos. Teñen obriga de aprender castellano. Galego non. Iso é normal. Que haxa escolas de idiomas que teñen aberta a matrícula para se inscrever e dar castellano todo o ano e que a galego só teña unhas datas específicas, tamén é normal. Entón, con isto e a redución do ensino, cada vez menos permitido dar ensino en galego, dun 50 con Fraga e Iribarne pasamos 33 con Feixóo, e se pudese o señor actual presidente Rueda xa eliminaría o galego directamente, porque asistió a manifestacións, en que atacaban o galego e querían eliminalo. Por tanto, con esta visón de futuro, non sei o que vai ser. Mas, en fin, o que falábamos, variedades da mesma lingua. Uns teñen unha autonomía política e outros non teñen nada de nada, mas todo ben. E temos vocabulario distinto, porque todo existen variedades, está certísimo. Ok, ben, entón, a questón ortográfica, obviamente tamén, é o mesmo asunto. O que acontece? A ortografía ten implícita unha identidade que está aí, latente. Entón,
reparen, se o galego fose escrito en cirílico, continuaría sendo galego, porque ao final o que estamos a facer é colocar unha representación escrita da lingua. E ao final todo son convencións, non existe, non há unha ligazón estreita e próxima entre o que escrevemos e o que falamos, non existe iso. Iso son questões que aprendemos desde crianzas. En fin, é iso. Con iso, aliño, non ten moita dúbida. Ben, entón, depois, fala da questón da sintaxe. E dice así o Víctor. Ao citar a questón da sintaxe, eu vexo por dous lados. O galego foi lingua prohibida por todo ese tempo, tendo de oficialidade un pouco máis de 40 anos na idade contemporánea. Claro que o modelo sintáctico no galego popular, falado pola maior parte da población, vai sofrer interferencia do castellano. É unha organización ben diferente. O exemplo do caso do escritor Saramago é brillante, en que, no momento en que viveu nas Canarias, pasou a escrever con influencia do castellano en seus últimos escritos. Imaginen agora unha lingua popular que sofreu por séculos unha diglosia violenta. Ok. Sí. Esta é unha questón sociolingüística que está aí, eu acho que dá para perceber perfectamente. Non sei se aliño tanto con que as persoas do galego popular teñan alterado así a súa lingua. Eu diría que, aliás, as que teñen mudado son as persoas do rural que foran para as cidades. Aí é onde se produce a mistura e en que a deriva sintáctica se produce realmente. E realmente no rural é nos lugares en que mellor se conserva, por acaso, a sintaxe, porque o que pode afectar máis o rural é o léxico, porque realmente se tú tes unha realidade, imaginemos, as persoas camponeses moran iso, e saben o vocabulario do campo, o vocabulario dos animais, das ferramentas de traballo que utilizan habitualmente. Iso non ten problema, porque ese é un vocabulario que vai permanecer perfectamente, non vai ter problema. A questón é, se depois chegan estranxeiros con realidades novas, por un exemplo, unha vasoira, os vellos sempre falaban de vasoira cando a vasoira é de palla e madeira, en fin. E agora chegaran as vasoiras que son de plástico e chegaran cun nome colocado, que é escoba, en castellano. Por tanto, eles mudan e entón pasan a chamar escoba a esa realidade nova, de plástico, e a realidade antiga mantéñena como vasoira. Entón, aí temos unha substituición lingüística, porque a renovación implica asimilar termos que veñen de outra lingua. Entón, eles manteñen o resto da lingua, mas a sintaxe comeza a ficar perxudicada, non? Comeza a ficar mal por este detalle, esa chegada, non? Da lingua estranxeira ocupando eses espazos e esas cousas que non existían. O mesmo acontece coas tecnoloxías co inglés, non é? Aprendemos moitísimas palabras do inglés porque no final a informática todo foi creado en inglés. Entón, comezas a ouvir palabras, input, output, comezas a ouvir, sei lá, mouse, como chaman no Brasil, o rato do computador ou cualquier outra cousa. En fin, é o que acontece. Mas, como digo, para as persoas do rural o peor é a questón lexical e non tanto sintáctica. A sintaxe ainda conserva bastante ben. O problema é a cidade e a influencia do castellano depois nas persoas que van traballar para a cidade. E o proceso tamén das persoas que depois volten para o campo depois de pasar pola cidade. Aí van levar para casa algunhas cousiñas, para alén do que pode entrar pola televisión, porque o galego mantívose bastante ben durante este tempo pola falta de comunicación, e iso, de alguma forma, favoreceu que o galego se conservase. Entón, co avanzo da comunicación, da internet, de todos os recursos, como todo está en castellano, todo que chega en castellano, pois isto vai facendo que as persoas aprendan todo en castellano, literalmente.
que é a questón que eu colocaba primeiro coas vasoiras e as escobas, mas a nivel tecnolóxico, que é a pior, porque a sociedade avanza nese sentido da tecnoloxía. Por tanto, se non estás nese mundo, non consegues traballo, non estás... Quer dizer, é unha questón económica que está por detrás. As persoas queren viver, e para viver tes de te adaptar, e obrigan a que tú te adaptes aprendendo todo isto en castellano, porque non o ensinan nin o preparan ninguén en galego. Nin ollan para Portugal, nin para o Brasil, que son os lugares que realmente están a usar en galego, mas non interesa. E aí tamén está a questón da Academia Gallegueira, que o que está a facer a Real Academia é ollar constantemente para o castellano. Para facer a norma, ollaban para o castellano, para as últimas normas do castellano, cada vez que chega un estranxeirismo para o castellano, eles pegan daí directamente coa adaptación castellana, non se pode ter unha palabra que veña de outra lingua, e se ven de outra lingua ten que ir adaptada do castellano, normalmente. Salvo unha excepción extraña como Ucraína en vez de Ucrania, porque en castellano é Ucrania, no resto de variedades de galego Ucrania, mas nós, como somos especiais, pois Ucraína, e xa está. E o mesmo acontece pois con soja, que sería soja en castellano, pois vamos colocar soia, porque somos especiais, non? Porque na lingua deles é máis parecido, non é? Os xaponeses con soia e na Ucrania pois, é Ucraína para eles. Está certísimo, normativizar en contra das outras variedades da túa lingua é o máis normal do mundo, sobre todo cando estás isolándote e a lingua se está a perder e está a desaparecer. O máis fácil é criar diverxencias constantes para que se favoreza esa mudanza e esa perda total da lingua. En fin, sen máis, colocamos así algúns exemplos. Entón, ben, xa falamos desta questón. Depois, comenta: eu tamén entendo que pasar dunha norma galega RAG para a portuguesa de maneira brusca non é a solución. Quer dizer, pasar dunha norma castellana RAG, porque é unha norma do castellano, e é curioso que o Víctor fale dunha norma portuguesa e unha norma galega, cando a norma castellana que é a que ele chama de galega e a norma portuguesa é a que é galega realmente. Mas todo ben, supoño que está a facer dese ponto e de equidistancia e de neutralidade de que me falou xa e que teño lido algunha vez. Non costumo criticar e costumo ficar bastante calado, mas eu gostaba de deixar isto aquí para facer reflexionar un pouco. Esa norma é castellana. A propia Real Academia, década de 70, admitiu que tomaba como base o castellano. O propio Carballo Calero dixiu esas normas que foran aprobadas e pasadas polo señor Piñeiro, que era o que mandaba e gobernaba nese momento, e foi o que publicou, sen permiso do presidente da Real Academia, as normas primeiras da Real Academia Galega. Está ben? Quen quixer e tiver interese que leia o libro, asínase unha norma do Xota, publicado na Traves Editora. Moita forza para quen tiver vontade, que eu non vou explicar máis por aquí. Tendes o libro, e ele xa explicou mellor do que ninguén. Entón, temos aí a questón esta. Ou escrevemos en castellano ou escrevemos en galego. O que dice Carballo Calero? Ou é galego-castellano ou é galego-portugués. Por tanto, castellano ou portugués, eliminamos o factor que está en común. Como cando estamos a facer unha multiplicación a dous lados dunha ecuación, non é? Se há o mesmo número multiplicado nun dos lados e do outro, elimínase. Entón, eliminamos galego dos dous lados e deixamos castellano, portugués. Certo? Pensamento matemático. Que queremos? Castellano, que é o que están a facer, ou portugués? Portugués, que é realmente a nosa lingua, ou castellano, que é a lingua que nos están a impor e que está a eliminar a nosa, o galego. Ou galego-portugués, ou portugués. En fin, no fin das contas estamos a ver sempre a mesma circunstancia. E entón, continuo. Os exemplos do profesor sobre os galegos que achan que escreven en portugués foran elucidadores. Confeso que foran pesados máis necesarios, pois non estamos falando de estranxeiros que están aprendendo portugués, mas de supostos nativos de lingua en que os erros son moito máis próximos dos erros de estranxeiros do que os erros de quen ten esa lingua como materna. O sistema lingüístico é diferente, tanto fonético como sintáctico, e eu vexo moitos deses erros polo Facebook, blogs de galegos que pensan que o que escreven
están de acordo co que chamamos portugués de lingua materna, cando na verdade é un portugués escrito por un estranxeiro. Do mesmo modo que eu cometo erros en galego, castellano e inglés, mas eu non asumo esas linguas, no caso do galego variedade, como miñas nativas. Ben. Entón, sobre os galegos que achan que escreven en portugués. O galego é portugués. Entón, os galegos escreven en portugués porque o galego é a súa lingua. Por tanto, iso non fai sentido. Os galegos escreven en galego, que é portugués. Os galegos escreven en portugués. E entón di, pois non estamos falando de estranxeiros que están aprendendo portugués, mas de supostos nativos da lingua en que os erros son moito máis próximos dos erros de estranxeiro do que os erros que ten a lingua como materna. Ben, o Víctor, como persoa que ten lingua materna portugués, os erros que ten o portugués do Brasil son porque as persoas non son nativas, porque son erros distintos dos que cometen os portugueses de Portugal. Entón, como é? Se cometes uns erros distintos dos que se costuman a cometer noutro país, entón iso xa significa que és estranxeiro na tua lingua? Entón, as persoas do Brasil que moran perto da fronteira con países de fala castellana e teñen influencias do castellano e cometen erros, eses non teñen lingua materna portugués? Coloco estas preguntas. Non espero resposta, mas coloco estas preguntas porque acho que son pertinentes e interesantes. E a questón do ser nativo ou non nativo. E o profesor Venancio que ten un odio irracional, sobre todo cando há persoas que poden escrever perfectamente na norma portuguesa sen cometer erros, entón nese momento ele fica completamente furioso. E iso xa o teño visto nas redes e nos foros que frecuentaba e que xa non frecuenta tanto. E eu tamén non frecuento tanto porque nen teño tempo nen vontades de ler cousas do Venancio, sobre todo depois de me bloquear. Bon, desamigar, non bloquear, desamigar. Vamos ver, cordiais. En fin, entón, o sistema lingüístico é diferente, tanto fonético como sintáctico. Sintácticamente o galego da Galicia e de Portugal son moito parecidos, coinciden moitísimo. Algunha cuestión diferente que pode ter máis variedade aí o galego por cuestións obvias de, pois, non había norma e, por tanto, aí há unhas evolucións, unhas formas que nen sempre teñen por que ser influencia do castellano, que esa é outra cousa que non se está a falar aquí. Quer dicer, que o galego sexa, a variedade galega sexa diferente da variedade portuguesa en determinados aspectos non quer dicer sempre que iso sexa causa do castellano. Porque tamén existe a evolución interna da propia lingua. Entón, estando as dúas variedades separadas, é normal que existan algunhas cousas distintas. Iso non quer dicer que sexan linguas diferentes, mas que acontece, simplemente. Acontece. Do mesmo modo que no Brasil acontece, a súa sintaxe non é a que chegou cos portugueses para o Brasil e continúa sendo portugués, pois aquí acontece máis do mesmo. Há unhas diverxencias. E os brasileiros tamén non falan igual cos portugueses de Portugal. Entón, fonéticamente, tamén há moitísimas diferenzas. As vocais, vocálicamente, o portugués do Brasil está máis próximo do portugués da Galiza do que o portugués de Portugal, do sul, e, sí, de metade para o sur, né? Norte é máis parecido, mas ainda así cada vez ten máis influencia do sul e pronto, as vocais van desaparecendo. E féchanse máis tamén. Entón, a cuestión fonética e a cuestión sintáctica. O caso galego e brasileiro son obvios, son claros. Son casos en que temos unhas diverxencias sonoras e no que diz respeito ao padrón portugués e algunha cousa sintáctica. E mesmo sendo a variedade galega máis próxima do portugués europeo do que o portugués brasileiro.
En fin, mas o que acontece é que o Venancio acha que está a protexer a casa. Esa é a questón que está aí. O Venancio o que lle incomoda realmente é que o galego sexa chamado de portugués. Incomoda moitísimo. E fica super incomodado, raivoso, e engraçadísimo, porque xa teño visto tanta cousa. Fica tan raivoso. Cuanto máis parecido é a variedade galega e portuguesa, máis raivoso está. Porque non gosta, non quer, porque vamos castellanizar o portugués. E iso que o portugués já está castellanizanísimo, porque ele pasa a vida toda completa a observar as palabras que entran no castellano no portugués e todas as influencias esas. É algo que está a facer sempre no seu tempo libre. Ollar nos corpus e tals, facer estudos diso, está certo. Ben, en fin, vamos continuar, senón non acabo nunca e este vídeo xa ten máis de media hora. Meu pai, estou dando unha palestra aquí con isto. Ben, pois vou pasar ao seguinte parágrafo. E non sen antes comentar a última liña que di aí, mas eu non asumo esas linguas, no caso do galego variedade, como miñas nativas. Eu tamén non asumo como miña nativa a lingua de Portugal nin a do Brasil, no que diz respecto ao padrón e ao vocabulario todo, mas é que son a mesma lingua. Para min é a miña lingua, o portugués é a miña lingua, coas miñas variedades específicas da Galiza, mas é a miña lingua. Non entendo o medo que existe en chamarlle a iso de meu. Non o entendo. Mas todo ben. Cada un ten a súa identidade e cada un ten as súas ideas e as súas políticas. Ben, a idea non é expor ao ridículo quen faz uso na nosa variedade, mas demostrar que non é tan intuitivo así. Necesita dun estudo previo como un estranxeiro faría. Outro ponto é entender que, embora moito parecidos, a diferenzas entre o portugués do Brasil e de Portugal. Como nativo dunhas desas variedades, percebo logo cando é escrito fora do Brasil, do mesmo modo que o portugués sabe logo que se trata dun texto escrito por un brasileiro. Non por conta apenas do estou a fazer e estou facendo, gajo e menino, rapariga e moza, fato e fato. Eu non debería defendelo, mas por simplemente sermos nativos desta lingua e que percebemos no detalle dunha vírgula, unha opción, unha construción lógica, ser dun lugar ou do outro. Do mesmo modo que non é o código ou o vocabulario que determina a lingua, logo ele tamén non será suficiente para determinar unha variedade. No caso de textos científicos e académicos é máis difícil de perceber a diferenza. Ben, a cuestión agora sí, é necesario estudar moito, faltanos moitísimo a todos, faltanos a todos moita cousa, e a idea non é expor o ridículo que faz uso na nosa variedade, mas demostrar que non é tan intuitiva, necesita dun estudo previo como un estranxeiro faría. É que non acabo de perceber esta primeira parte. Un estudo previo como o estranxeiro faría, quen de quen? Non percebo. Por exemplo, vou por un exemplo, para quen está a dar aulas de portugués, é fácil perceber que para un galego ler portugués é ler en galego. Só teño de explicar dúas cousas e está feito. E iso está demostradísimo, empírico, nas aulas. Até mesmo neste curso académico xa o demostrei. Há unhas semanas estive lá e tamén antes, no ano pasado, e coloco a cuestión, coloco un texto portugués, persoas que nunca deran portugués na súa vida, que non teñen contacto con portugués de Portugal nunca, só coñecen o portugués da Galiza, coloco o texto, explico que X e J son pronunciadas como se fose un X aquí, e coloco a cuestión de dúas, tres cuestións e xa está. Mas é sobre todo iso, o X e o J, xa está feito, e eles comezan a ler perfectamente como se estivesen coa fonética galega.
Entón, a escrita que se utiliza en Portugal pode ser perfectamente utilizada na Galiza. Non dá problema porque todo o mundo sabe ler iso. Sen ningún estudo previo, sen ter estudado nunca portugués na súa vida. Entón, non percebo moito ben este inicio, esta frase, estas dúas frases iniciais, non estou a perceber. En fin, de resto, concordo que existen esas diferenzas entre as variedades, o que xa falei antes. Non me vou estender máis nisto. Bom, hai esas diferenzas, como coloca aí do infinitivo xerundio, algún vocabulario, non? Estou a facer, estou facendo, gallo e menino, rapariga e moza, realmente sería rapariga e menina, normalmente, non? Fato e facto, eu non o debería defender, eu non debería defenderlo. Neste caso, existen todas, as dúas formas son portuguesas ou galegas. Non há diferenza. A colocación aí do artigo existe e é utilizado das dúas formas na Galiza e en Portugal. En fin, iso. E é obvio que percebemos se un é do Brasil ou non é do Brasil pola forma en que escreve, e mesmo se é da Galiza tamén. Eso por se a representar a tua lingua, dá igual, estás utilizando unha grafía, unhas normas en conxunto iguais de escrita, sobre todo son ortotipográficas, non é unha cuestión de léxico, nen é unha cuestión de sintaxe, que van ser diferentes, mas o que é o básico, o que debería ser igual, é iso, e é a mesma lingua. Entón non ten problema. En fin, continuo co seguinte parágrafo. Outra cuestión moito puntual é a cuestión fonética. O galego oficial, rag, mantén parte da fonética original do galego. O que significa iso? Non estou a perceber o que significa isto. O galego, rag, mantén parte da fonética original do galego. Iso, quer dizer, a rag ten unha norma de escrita. O que é iso da fonética? Quer dizer, a ortografía do castellano que promove a rag é coincidente co castellano completamente. É ceseante e non seseante, tendo lugares da Galiza que son seseantes. E tende a utilizar máis abertas, moito e non moito, entroido non entruido, etcétera, etcétera, etcétera. Ten unhas tendencias, unhas escollas aleatorias de persoas que decidiran, sen ningún tipo de criterio, pois, colocar certas características. Igual que o máis común era irmão e non irmán, e eles decidiran colocar irmán, por máis exemplos. E iso son escollas que están a facer do léxico, das palabras, e a norma de como se deben formar estas palabras, non? Mas unha cousa é o que se escreve e outra é o que se fala. Son cousas diferentes. Entón non estou a perceber o que significa isto de que o galego oficial mantén parte da fonética original. Non mantén nada, absolutamente. É máis, eu diría que é o Portugal o que mantén unha escrita etimolóxica máis próxima do que falamos aquí do que falan eles. Nos falamos chorar e non xorar. Daí tamén moitos erros que cometen en portugués, que aparecen por aí, en redes, de persoas que escreven con x palabras que deberían ser escritas con ch. Ou mesmo esas diverxencias que se van criando entre portugués de Portugal e do Brasil, en que uns escreven xixi con ch e outros xixi con x. É unha cuestión de como representamos os sons. É unha cuestión, como estou a comentar, de escrita e fala. Son cuestións que non teñen a ver isto. Isto é un equívoco completo, falar desta forma. Galego oficial e mantén parte da fonética. Non fai sentido. E entón, e o que non é oficial non mantén parte da fonética, como é? É como sempre colocándonos do lado do oficial. Nunca criticando o oficial. Sempre o oficial está certo e mantén cosas e tal. E os outros é como temos de defendernos sempre disto. O reintegralismo debe defenderse e aprender a defenderse e ter mellores argumentos para defenderse. Mas ninguén ataca ao outro, todos defenden, a todos les presta estar cos que teñen os que detentan o poder. Casualidades, eu non sei. Será equidistancia iso? Eu non a vexo. Mas vamos lá.
e mantén a fonética galega, mas tamén xa adotou unha parte da fonética castellana, sí, evidentemente, é o que estaba a falar. Non vou usar aquí termos técnicos da fonética, apenas exemplos, LH, coloca duplo L, ainda que consta na Real Academia como en portugués, pronto, como en portugués. En portugués duplo L é un L só. E aí estamos co problema da escrita. É un problema en que persoas que se apelidan Valadares non saben que deben pronunciar Valadares porque ven dous L's escritos e o neocastrapo xunteiro da Real Academia ensina que o duplo L é G e non L. E ese é un problema, porque agora os que se apelidan Valadares están falando por aí que se apelidan Valladares, e os que se apelidan Rebolo están dicendo que se chaman Rebollo, e os que se apelidan Requeixo pois están dicendo Requeijo, porque non existe o xota en galego, porque a norma da Real Academia Gallegueira elimina unha letra do noso abecedario porque lle sae da lá. E iso causa problemas de que xa non sabemos pronunciar os nosos apelidos, problemas de que non sabemos como escrevelos, problemas de topónimos, problemas infinitos por facer malas cousas, mas todo ben. Entón, mas boa parte da población non consegue facer ese son adecuadamente, o son das letras BB, B e D, ok, pois dillo ao norte de Portugal que tampouco pronuncian diferentes as dúas letras. E continúa sendo a mesma lingua, ou é que os portugueses do norte xa non son portugueses? É que a base da lingua portuguesa sempre foi B, pronunciado B, non V. E que aí está o asunto. É que hai que estudar de onde ven isto. E unha persoa que explica isto dunha forma bastante profunda é o profesor Sánchez Rey. O propio Sánchez Rey ten un libro, portugués, o galego esquecido, o portugués esquecido, sei lá, non lembro con o mesmo título, mas é necesario conferir. Un bon libro. Ben, entón, a questón do BV constan como iguales na real, outra diferencia fonética é a transformación de J e o G, E, I, en X. Ok, moito ben. Pasaxe dos sons no surdo. Outra dificultade, diferenciación novamente entre S e C e Z. Está certo. Xa que primeiro casa e casa, 5 e 5, sen e zen, azar e azar, por exemplo. Tarará. Está certo, sí. Hai algúns sons que non temos, pois. E os portugueses perden as vogais e ninguén se preocupa con iso e continua sendo a lingua a mesma, non é? Pois estamos ante questões de evolución da lingua. Quer dizer, evolui e mudan as formas en que pronunciamos dependendo do lugar en que estamos. No Brasil distinto, Portugal distinto, xa, e en diversos lugares, pois igual, no Río, que diga, São Paulo, que o R, que algúns pronuncian o R americano, outros o R español, outros R francesa, tarará, que há 4 formas distintas de pronunciar o R xa só en São Paulo. E continua sendo a mesma lingua. Pois, estamos ante unha questão de mudanzas de pronuncia. Iso non quer dicer moita cousa, sinceramente. O ditongo a un exclusivo do portugués. Agora xa pasamos dunha questón que é fonética a unha questón que é absolutamente ortográfica. Porque quen der unha vista de ollos en textos portugueses antigos vai ver que comezaran a utilizar a presentación do aun querendo facer como explicar isto dunha forma simples e rápida, meu pai. Eles, por exemplo, cantaran e cantarán, pois as dúas formas variaban. Unhas veces escribían A con tilde e O e outras veces escribían A e M. E que acontece? Pois que non existía unha norma. E entón apareceu ese aun así do nada, e os portugueses comezaban a misturalo e utilizalo aleatoriamente. Non había unha norma, non era como agora, que an é pretérito e aun é futuro. Non había iso. E non había moito problema, porque apareceu iso e non sabían como escrever certiño. En fin, é unha cuestión ortográfica de como representar eses sons. E decidiran que esa era a mellor forma, e así foi. E pronto. Mas é unha questón, xa digo, ortográfica, primeiramente, porque se fose unha questón fonética,
de asociar unha escrita cunha fala, non habería dúbidas, non habería equívocos. Todo o mundo daría certo no lugar, porque ningún portugués erra cando fala de pretérito e en futuro. Ningún portugués erra dicendo que pasaran moitos anos ou pasarán moitos anos. Ninguén vai errar nisso. Nunca. É unha cuestión ortográfica, non é fonética, como digo. Non ten a ver unha cousa con outra. E ese ditongo, pois, é o que adora o Fernando Venancio. É outra das súas cousas en que perde máis tempo falando diso constantemente. O ditongo, isto que non debería existir en portugués, tarará, ok. Mas unha cousa son os soños do señor Venancio, outra cousa é a realidade, non é? Entón, o que quer só un individuo de todo o universo non vai influir nada, non? Entón, por moito que chore e se queixe, non vai mudar nada. Iso é como é. Ben, entón, ortitongo tal, porque xa as diferenzas fonéticas se interven na escrita e na adoción dunha ortografía adecuada. Mesmo que exista unha ortografía histórica, precisamos adaptar os falantes contemporáneos. O propio portugués fez iso. Quererse apropiar dunha ortografía que non é condicente con o sistema fonético só vai xerar máis confusón e afastamento dunha lingua que corre serios riscos de desaparecer. Bon, aquí coloca unha cuestión realmente interesante. Coloca unha cuestión interesante. Mesmo que exista unha ortografía histórica, precisamos adaptar os falantes contemporáneos. Pois, e as diferenzas fonéticas interferen na escrita. Eu diría que as diferenzas fonéticas é ao revés. Son as formas que alteren escritas que van alterar a fonética no final, porque a fonética evolúe. Isto é moitas veces bastante aleatorio, como vai evoluindo a cuestión fonética. Entón, por pôr un exemplo, do latín, o CT pasa aí, costuma acontecer normalmente, salvo casos de que queiras castellanizar a túa lingua, como no caso do Real Academia Gallegueira, que colocan lectura en vez de leitura. Que cousa extraña, deberían de pôr lecte en vez de leite, porque a norma cúmprese cando eles queren, e cando non se cumpre. Entón, igual que a etimoloxía, somos moito etimolóxicos, voltamos ao latín para escrever todo con Bs, e nada con V, e depois eliminamos os Xs e os Xotas, que son etimolóxicos, porque queremos. En fin, aquí todo moito aleatorio. A cuestión fonética é alterada tamén pola forma en que está escrito. Entón, por pôr un exemplo, non é o mesmo óptico que óptico. E se eliminamos ese P, como acontece no Brasil, óptico. Óptico. Pois, óptico. Entón, que é? Do ouvido ou do ollo? Entón, se os portugueses agora teñen obriga de eliminar esas letras, como vai evoluir? Pensáis que non vai alterar a forma en que pronuncian os portugueses? Se comezamos a eliminar letras así, as consoantes. Iso ten implícita unha alteración até de como funcionan as vocais, de como abren e fechan cando desaparecen consoantes no medio. E iso tamén o fala o propio Fernando Venancio, que ten algún artigo sobre iso, para que vexa o Fernando Venancio que tamén estive a ler as cousas que facía, que publicaba, aínda que ficaba moito raivoso, porque os integracionistas non teñen poder nen teñen nada, entón non lle ian dar gloria ninguna. Por iso foi cos seus amigos da Real Academia Galega para continuar cun pensamento totalmente contrario do que tiña há moitos anos, cando se iniciou no Portal Galego da Lingua, e dicía que galego e portugués eran a mesma lingua. Mas claro, como ninguén lle dá amor aquí, e non há diñeiro no reintegracionismo, pois os que lle publican todo e van dar xabón son os queridos da Real Academia Gallegueira. Daí tan a súa felicidade de que lle publicaran en Galiñola e o libro e tudo máis. Ben, en fin,
continuo xa afinando isto, que non sei quanto tempo levo aquí, mas xa levo muchísimo tempo, quase unha hora. Veña, xa quase acabei a aula, xente, preparai-vos aí, que xa non falta nada. Ben, entón, xa falamos desta cuestión e faltaba a cuestión que tamén que coloca aí que é máis interesante o acho de todo isto. Quererse apropiar dunha ortografía que non é condicente co sistema fonético só vai xerar máis confusón e afastamento dunha lingua que corre serios riscos de desaparecer. É que todas as linguas están en perigo, é a vida mesma, están todos en perigo. Xa o inglés de Inglaterra e dos Estados Unidos ten algunhas palabras que se escreven distintos, por algunhas letras aí solta, porque pronuncian de xeito diferente. Imagina como vai evoluir o mundo cando por formas diferentes de pronunciar comecen a mudar todas as palabras, non? Vamos a acabar escrevendo todos diferentes. Na vila do lado van a escrever distinto do que aquí. E entón, apropiarse dunha ortografía que non é condicente ao sistema fonético só vai xerar máis confusión e afastamento dunha lingua que corre risco de estar. Iso é, para min, quer dizer, non fai sentido, no sentido en que é algo que nunca se testou. Se non há unha experiencia para poder ratificar isto, como demonstramos iso? Quer dizer, eu coloco esta lingua, coloco a escrita do portugués de Portugal para escrever en galego e utilizo isto, coloco isto nas aulas. Os alumnos leen perfectamente todo a forma galega. E o único que non perceberían é se colocase algunha palabra que fose propia de Portugal ou do Brasil, obvio. Mas é só aprender e xa está. É como aprender sinónimos dunha palabra e non pasar todo o día a repetir a mesma, como acontece coa Real Academia Gallegueira e a Televisión da Galiza, por exemplo, que pasan o día a topar, porque encontrar é demasiado difícil de utilizar. Achar é complicadísimo tamén. Oír, porque ouvir non se pode ouvir, hai que oír, como en castellano. Entendemos? Há unha serie de léxico, darlle un presente a alguén, xe non se pode, hai que pasar o día a agasallar, por ser un diferencialismo, porque non podemos utilizar as palabras, o resto, porque está fatal, iso de ter variedade lingüística, de ter unha lingua rica, está fatal, non pode ser. Hai que eliminar o galego utilizando só diferencialismos, reducindo ao mínimo, sen variedade léxica, cero absoluto. É unha forma perfecta para eliminar unha lingua, sustituíla completamente. E iso non dá problema, e iso é natural, como están a falar aí, non? A questón da naturalidade. Mas, en fin, aí ainda vou chegar agora. Mas é iso. Non quero facer isto super longo, mas sí que non consigo facelo máis curto. Vamos ver. Certamente defendo a melloría da norma da Real Academia Galega. Há moito que se facer nela sen perder a identidade galega, manténdose con unha variedade do galego portugués. Para min, os 9 países da lingua portuguesa máis a Galiza, por menos que a falan no papel, falan galego, cada un dunha maneira diferente. Unha observación sobre a fonética: os máis vellos posúen a fonética máis completa. Observación empírica: enquanto os máis xovens apresentan variación nesa forma de falar. Xeralmente, os neofalantes non apresentan a fonética completa do galego con V e B distintos. Iso non o ten ningún galego que fale o mellor galego que há. Non há ningún que o teña, iso xa. Non o há porque nunca houve, realmente, porque chega até o norte de Portugal e todos usan B, non usan V ninguén. Por tanto, non faz sentido continuar falando niso de Bs e Vs. Non faz sentido. Distintos LH, diferenza ao aberto ao fechado, aberto ao fechado, por exemplo. Algúns chegan con moito esforzo e treino, mas lonxe de ser nativo. Ben, aquí estamos xa con varias cuestións simultaneamente. Ben, por un lado, a RAC ten moito a facer, sen perder a identidade, mantendo tal. A RAC é máis fácil eliminar todo e facer de novo. E vai ficar moito mellor, que é o que falaba o Carballo Galero cando publicou a 7ª edición da súa gramática. Que publica así, mas que nesa altura o que había que facer era botar todo no lixo, deitar todo no lixo e recomezar. E facer unha gramática do cero, nova, completamente, adaptada ao galego real, e non esa porcaría, mas é o que há.
e, por tanto, eu non vexo como se vai mellorar. Iso non é mellorar, e que hai que comezar do cero. Non há nada aproveitável na norma da Real Academia Gallegueira. Infelizmente é iso. Porque está criada iso, en copiar o castellano e en crear diverxencias co resto de variedades lingüísticas. E iso só leva un camiño. Isolamento e desaparición absoluta. Mas eu entendo que está feito de propósito, porque está feito como planos políticos e questões identitarias por detrás moito españolas. Para quen tiver interese, leían a corrida lingüística do Xota a través de editora. Veña, que están a tempo aínda. En fin, iso por un lado. Depois a questón da fonética. Fonética máis completa. Bon, quer dizer, cualquier falante de galego nativo ten a súa fonética completa e cualquier falante ou neofalante, porque aquí xa entramos nun mundo inexplorado, que habría moito que traballar e falar nisto, que é a questón do neofalantismo. Non é o mesmo un neofalante que nasceu e se criou nunha cidade do que un neofalante que nasceu nunha vila ou noutros lugares. Vexas o meu caso. Eu sou neofalante. Que me diga alguén que me falta algo de fonética. Que me diga alguén. É que non me falta. Teño todo o que hai que ter. Teño todo unha fonética galega perfeita. Xa me dixeron máis dunha vez. Que me falta a mí? Non me falta nada. Entón, eu sou neofalante, non me falta. Entón, o que acontece? Non é o mesmo o meu caso que un neofalante de cidade, que non ten uns referentes, non ten un contexto, non ten nada. Gañar unha lingua tentando facer unha inmersión lingüística en aulas, porque o indo de ferias, etcétera, etcétera, non é o mesmo do que viver cada día niso. É un contexto distinto. Entón, os resultados son diferentes. En fin, por tanto, a neofalantes que non teñen problema, que pronuncian certiño todo, non teñen dúbida. Mas há outros que, obviamente, sí teñen problemas, como está a afirmar aquí o noso compañeiro Víctor. É verdade. Ben, entramos xa nos dous últimos parágrafos. A identidade galega e a súa forma de falar deben ser respeitadas e fortificadas se os galegos quiseren manter súa lingua existindo no lugar onde nasceu. Concordo co profesor no proceso de afastamento das linguas. É un proceso natural. E vexo que se o galego non se aproximar pouco a pouco ao portugués, non substituindo a súa norma, mas reforzando o que xa ten, iráse disolver no castellano, desaparecendo, ou xerar unha nova lingua de fato, o que está próximo de acontecer. Venancio tamén aponta esas alteracións no brasileiro. É claro que é unha lingua aparte do brasileiro. E nas outras variedades, pois é un proceso natural, como o latín tería pasado séculos atrás xerando novas linguas. Isto é unha barbaridade, como a catedral. E que alguén que estuda a lingua diga isto e compare o proceso de evolución do latín cun proceso de substituición lingüística entre dous romances, eu acho que é bastante grave, até. Eu comezaría a pensar en darlle un estudo de novo ao asunto. Primeiro, a identidade galega e a súa forma de pensar deben ser respeitadas. Non existe identidade galega. Lamento desiludir o persoal, mas non existe. Existen moitas identidades. E isto acontece non só na Galiza, en todo o lado. Existen moitas identidades. E, por tanto, hai que ter cuidado cando se fala da identidade. É un problema. Non existe unha. Debe ser respeitadas e fortificadas os galegos que quixen manter súa lingua existindo no lugar onde nasceu. Non sei se respeitar a identidade vai conseguir manter viva unha lingua, mas todo ben, porque há persoas que se senten moito galegas e falan castellano e que adoran o folclore galego e as gaitiñas e todo máis e a empanada ou empada e séntense galeguísimos e falan que o son. Entón, iso é unha identidade. Outra é o que sabe realmente o que é o seu pasado, o que é a súa lingua, o que é a súa cultura, o que conforma todos os seus componentes, e outra cousa é iso. Entón, hai problema de identidades. Concordo co profesor no proceso de afastamento das linguas, obviamente. Todas as linguas se afastan, sobre todo se crean barreiras artificiais políticas, non é? E aí, é un proceso natural.
Descúlpeme se discordo. Un proceso natural. Que haxa un afastamento entre variedades da mesma lingua é por causa dun distanciamento por causas políticas. E a política non é para nada natural. É artificial, causal, intencional. O Imperio Romano colonizou todo e chegou cá e iso foi supernatural. Foi natural que os soldados comezasen a vir para aquí e a conquistar todo. Conquistar é natural. Dividir en países é natural. Descúlpenme que discorden, porque para min iso non é un proceso natural, é un proceso completamente humano con intencionalidade política por detrás e iso non é para nada natural. Eu entendo natural que cae aleatoriamente unha semente e nace unha árbore. Iso é natural. Foi polinizada, cae. Iso é natural. Agora, que alguén pegue a semente da árbore e a leva a un lugar e plante a planta nun lugar específico, para min iso non é natural. Mas pronto, supoño que habrá persoas que achen que si é natural. Non vou discutir aí. Ben, afastamento das linguas, proceso natural, ao galego, tararí tarará, se non se aproximar pouco a pouco do portugués non substituindo a súa norma. É que non há... Quer dizer, se a norma non é substituída, isto vai acabar sen mudar absolutamente nada e ao mesmo ritmo. Non faz sentido. E a lingua galega ten a norma mesma de Portugal. Quen a quiser utilizar, que utilice, quen non a quiser utilizar, pronto, peor para el. Mas é todo perdas. Ainda falaba en Espiral Maior, no Foro Espiral Maior falaba o profesor Soto, non? Que aprender a norma portuguesa para o seu galego e escrever con iso foi genial para ele, que publicou, non sei se falou 30 ensaios dele fora da Galiza en Portugal. Por qué? Porque para ele, depois de aprender a ortografía portuguesa, era simples escrever na súa lingua coa ortografía portuguesa. E xa estaba o camiño feito. E non tiña que se esforzar nada porque non era outra lingua, era a mesma. Entón, ese foi o proceso seu, o proceso de aprendo unha norma para me comunicar co resto de persoas que falan a miña lingua fora daqui. Así de simples, non ten moito máis. Para me comunicar por escrito, é facer iso e pronto. E por tanto, é necesario sustituir por completo, como xa dicía, botar fora todo para o lixo e colocar norma mesma de Portugal e pronto, acabouse. Depois, colocar algunhas diferenzas, obviamente, ampliando a norma, tendo en conta casos galegos, de sintaxes específicas, ou aceitar, obviamente, o léxico galego na norma, etcétera, etcétera, etcétera. Que no final a norma, que dizer, ortografía, ortotipográfico, non importa, o léxico e todo máis, iso vai aparte. En fin, non vou continuar aí, senón non acabo. Vamos lá. Depois, substituindo a norma, ok. Venancio tamén aponta as alteracións no brasileiro, outras variedades, proceso natural como o latín tería pasado séculos atrás. De natural non ten nada, mas é un proceso, a pesar de ser, quer dizer, aí non há un proceso de... O que temos aí é o latín que vai evoluir no romance, nos diferentes romances, na península, neste especificamente, o galego portugués, atlántico, ou como lle quisermos chamar. O romance galego portugués ten unhas características específicas que se deran pola evolución, pola influencia das linguas de substrato e de substrato, todo máis. Son influencias de outras linguas que había povos varios, en varios lugares, quer dizer, non había un pobo que falaba unha lingua e esa lingua foi sustituída por outra que coexistiu na mesma altura e que estaba aí, que eran veciños. Non, iso non existe. Existe varios povos diferentes, con varias linguas diferentes que non eran intercomprensíveis e depois chegou o latín e entrou aí e esas linguas penetraron no latín deixando diversas palabras características e unha evolución particular que se transformou no que coñecemos como galego-portugués, galego ou portugués. Ponto. É iso. É unha evolución lingüística. Ora, podemos dicer que iso é máis natural
do que o galego sexa substituído polo castellano, porque o galego, o castellano, o catalán son varias linguas romances que evoluíran simultaneamente nun espazo común que é a Península Ibérica, e esas linguas tomaran ese latín con esas influencias dos povos de cada un destes lugares, dando lugar en linguas diferentes, linguas romances distintas, que non son completamente intercomprensíveis, aínda que sí a facilidade con algunhas palabras, porque obviamente, ao ser linguas que veñen do latín, para non ser moito máis fácil. Plorar, chorar, llorar, é parecido, non é? Entón, o que temos é unha evolución máis natural e outra que non é evolución nen é nada, é substitución lingüística, que é dúas linguas que foran evoluindo simultaneamente e nun momento determinado por causas políticas unha lingua imposta no lugar ao que non pertence esa lingua e elimina a lingua que estaba lá. Pronto, iso non é evolución. Non evoluiu o galego en castellano, non. O que evoluiu foi o latín en galego e depois o castellano substituiu o galego, porque é eliminado sistemáticamente e políticamente, con todas estas leis e con todo este tipo de preconceitos que están aí constantemente no persoal, etc. Ben, o último parágrafo. Ben, é unha leitura fluida e interesante con moitas referencias de peso, rexada de exemplos e de evolución de variedades portuguesa e galega da lingua. Como falei, ainda defendo a unidade lingüística e tamén acho que o movimento reintegracionista precisa dunha autocrítica urxente para axudar de facto o galego a se estruturar como a variedade do sistema galego-portugués, o que non é un consenso na Galiza aínda. Pois, é que iso xa foi un consenso há moitísimo tempo, porque xa a romanística ensinaba que era a mesma lingua, o galego-portugués, e que foron os señores da Real Academia do Neocastrapo que separaran, persoas que están aí dentro, que separaran mesmo na universidade dicendo que son linguas diferentes, e ensinaran iso, porque antes iso non se ensinaba así, até os tempos de Carballo Calero, 1910-1990, que viveu el, nos seus tempos de estudo, o que ensinaban é que galego-portugués era a variedade, toda. Era a mesma lingua. Entón, é ridículo, quer dizer, non é algo que sexa consensuado, non pode haber algo consensuado cando non há información veraz e que coloque cuestións diferentes no ensino. As persoas son ensinadas, isto é así, aprenden iso e pronto, acabouse. Non fai sentido que digas é que non há consenso na Galiza. Non, como vai consenso? Hai unha minoría informada que sabe o que há, que coñece o seu pasado e o seu futuro, entre aspas, porque podemos prever o que vai acontecer, porque vemos a tendencia, a dinámica. E temos outros que ignoran completamente todo e que pasan polo sistema educativo simplesmente para pasar para o próximo ano e xa está. Quer dizer, eles pasan pola escola, mas a escola non pasa por eles. Iso é o que acontece. E o resultado é o que temos. Temos por un lado a ignorancia e por outro lado identidades e ideas políticas que pretenden o que estou a demostrar dicendo isto. Há unha intencionalidade do ponto de vista político de eliminar o galego. Há leis contra o galego. E de facto isto existe e está demostrado. Há persoas na política matando o galego. Depois están os preconceitos herdados e moitos outros factores que tamén se arrastran do pasado. Léase, véanse, non é? Os libros da Silvia Busto, Un país a la gallega, léase o último do compañeiro tamén que publicou na Travesa Editora do odio a parodia, do Alexandre. En fin, aí há material para ler e ter ideas claras e ver como evolúen os preconceitos, como há moitísimas cousas que son extralingüísticas e que están aí. Se as persoas mudan de lingua é porque as persoas son obrigadas a mudar de lingua. Unha persoa non perde a súa lingua dun momento para outro naturalmente do nada, senón que há unha serie de cuestións políticas e sociais que están atacando esa lingua e facendo desaparecer.
Há que ter isto moito claro. En fin, acabo aquí o vídeo. Se alguén conseguiu ver un cuarto dele, xa me conformo. Supoño que ninguén acabará de velo. Pode que o Víctor sí. E nada máis. Un grande abrazo por aí e vémonos para a próxima.